Moi boas, hoxe vou falar dunha das festas máis raras de Europa. A forza desta terra debrunza se brunza. Sati! Enza! Enza! Padre Fontes! Enza! Dende o 2002 vense celebrando en Montalegre, no norte de Portugal, a Noite das Bruxas, ou Sexta 13, que faise todos os días que son Sexta e 13, bueno, venres, para que me entendades. O impulsor desta festa é o Padre Fontes, que é un crego bastante curioso. Repito comigo. Sapos e bruxas. Montes e corujas. Diabos, tragos e diabos. Ao principio da noite están os restaurantes que sirven menús especiais, están decorados e tal, pero isto non é nada comparado co espectáculo do Padre Fontes. O espectáculo era unha especie de imitación a un musical de Disney no que tiñan que derrotar a un dragón. Ás veces metían polo medio xente con cousas ardendo, sen ter nada que ver coa historia, e ao final o Padre Fontes saiu e comezaron a facer unha queimada. Lume das cadáveres ardentes, padres! Corpo! Con dedos e pega! E despois botaron fogos de artificio dende o castelo. Penso que é o espectáculo máis raro no que estive na miña vida. Pois isto é todo, obrigado por ver e ata logo.